mañá remata o plazo de fichaxes, vai haber novidades ou non? Pode habelas. Pode habelas de saídos ou de entradas? Pouco de todo. Se os que non saíron saldrán e os que estén por entrar, entrarán. Antes de entrar de sin sair? Para entrar hai que sair. Posto que podería vir para reforzar o plantel? Pode ser na parcela defensiva. Cando podería haber noticias oficiais? Pues seguramente mañá, si as chega a ver. Bueno, a campaña de captación de abonados de cara a segunda volta, como vai? 250 e máis ou menos 2 semanas? Bueno, ahora co tema do bono este que está saindo a través do xornal daqui da cidade, pois está habendo un movimento importante con respecto ao que había, a xente está a animar, tamén entendo que os resultados tamén axudan. Entendemos que de cara ao partido do Albacete pois habrá novos socios nas bancadas. Esperemos que isto siga a medrar. Números máis ou menos, non sabe? Non se pode decir. Canto espera máis ou menos achegarse aos 5.000, superalos? Cal é a previsión? Aos 5.000 xa, bueno, esperemos que, a ver, se somos capaces de chegar aos 5.000, sumar algún máis. Desde fai un mes máis ou menos, hai un nombre chipriota dun central que bueno, se supón que está cerca, por aí van os tiros. Sí, tedes boa información, pero as negociacións son difíciles e, bueno, non sabemos a ver se ao final recala en Lugo ou non, pero, bueno, hai outros socios. E o rapaz o futbolista que pode sair é Guillo Donoso? Sí. Bueno, a temporada xa vai en marcha, o outro día un empate positivo en Cádiz, supoño que, bueno, que as expectativas siguen intactas, quero dicir que a loitar polo máximo. Bueno, a verdade é que o resultado de Cádiz, inda que empatamos a todos, sobre todo a plantilla e corpo técnico, soupa a vitoria, porque foi un gran punto, xugábamos contra o segundo da clasificación. Bueno, nada, seguir na mesma línea, de seguir sumando, de facernos fortes aquí no Anxo Carro, de a ver se somos capaces que cada vez haxa máis afeccionados nas bancadas e apoyen e estén dando calor ao equipo, que eso ao final notano e eso reflexase no campo e na actitud deles. É o que están demandando, que cada vez baixen máis afeccionados e os apoyen para que non escapen os puntos daqui do Anxo Carro. Se somos capaces de seguir nesa línea, pois, bueno, un pasiño a paso, pero sempre mirando hacia arriba. Si cree o presidente que con estes últimos reforzos dá un salto de calidade do equipo? Evidentemente, entendemos que amén das baixas que tivemos, que foron moitas e de larga duración, como os tres cruzados que tivemos con Sergio, con Polaco e a de Campabadal, entendo de que, bueno, fomos incorporando bons xugadores que lóxicamente van a suplir os que estaban aí. Entendo que vamos a ter un equipo para poder competir con garantías na segunda volta. Non se atreve a falar de loitar polo ascenso? Bueno, eso xa chegará. Primeiro vamos a sumar a ver se chegamos á barrera dos 50 puntos, canto antes millor, e despois xa veremos. Lóxicamente, todos somos ambiciosos, os xogadores teñen fame de facer algo importante, todo o mundo quere crecer. Estamos nun clube que temos moito pa onde, evidentemente non se vai renunciar a nada. O crecemento do clube tamén se reflicte en que haxa aficionados de outras comunidades que non teñen un pouco que ver con Lugo, pero que se fagan de Lugo. Bueno, igual mo decides por o aficionado este que estaba el solo na grada de Cádiz, non? A verdade é que é algo simpático o ver como un afeccionado que non é de Lugo, que é sevillano e que nunca pisou Lugo, pois pudera estar na grada, non? Foi un cúmulo de circunstancias, el chegou habilitado con bufanda, camiseta e tal, entonces na taquilla dixeron: usted é visitante, e mandaron pa grada, que hai exclusiva pos
pos visitantes e ali estaba solo, amén de que había outros afeccionados noutras gradas tamén do Lugo, pero que sí que eran de Lugo. Pero bueno, de verdad que é curioso o deste afeccionado que desde que hubo ascenso en Cádiz, pois sigo Lugo alá por donde vai, presencialmente, sobre todo en Andalucía. Bueno, de feito, xa se fixeron movimentos para que el poda cumplir o sono de estar nun partido no Anxo Carro, e se non hai novidade vai estar contra o Albacete.